Mystic Styles en 60 segundos. Ok, xa me estou indo un pouco a underground de todo, sobre todo para aquí, para o que é España. Básicamente, 36 Mafia é un grupo de Memphis, Tennessee, formado por DJ Paul e Juicy G e Lord Infamous, que son os orixinais, e agora mesmo non me vou a meter en explicar toda a xente que foi entrando e saindo do grupo, porque senón non chega o tempo para facer este vídeo. Entón, este Mystic Styles do ano 95 é basicamente o seu álbum de debut co seu propio sello que se chama Prophet. Vale, pois basicamente 36 Mafia son os creadores do horrorcore no tema rap, que aquí terían un pouco Hablando en Plata, Squad e tal, ao principio dos anos 2000. Aínda que a vertente de 36 Mafia é moito máis humorística, estamos falando prácticamente de humor negro. E este disco é o xermen do que hoxe se coñece como Funk, PHONK, que hoxe está de supermoda.